Nós non temos vocación cantonalista, fixemos todo isto porque creemos nun espazo galego, nun espazo nacional, e vou rematando, pero nun espazo nacional que sea policromático, diverso e respetuoso e cooperativo e respetuoso cas conquistas e co terreno conquistado e co terreno liberado, non? E digo iso porque un dos motivos polos que estou aquí é porque pareceme inadmisible que nunha cidade como Ferrol, onde está gobernando Ferrol en Común, unha das tres cidades importantes da provincia da Coruña, o propio espazo político este a impulsar dende posicións minoritarias, aínda que hiperrepresentadas a nivel galego, candidaturas paralelas como se podan chamar en Marea de Ferrol, ou a Marea de Ferrol. Digo isto porque non é menor. Eu creo que se estamos nun espazo político en construcción ecléctico e diverso, iso non pode acontecer. O que aconteceu en Ferrol non pode seguir acontecendo no resto das cidades. Non se pode dividir o espazo político, non se pode buscar a competencia para logo buscar espacios de negociación. Nós non estamos a negociar os restos, non estamos a negociar as derrotas. Nos vinimos aquí para cambiar o estado das cousas. E cando menos, se non hai colaboración, e se en algúns casos hai incluso lume amigo a máis do lume enemigo de todos os días, o que exiximos cando menos é respeto. E respeto